O Xiradiscos traerá música alternativa na súa quinta edición en Ribeira. Este ano vivirase o 8 de agosto e o tradicional mercadiño cultural sumaranse a actuacións en directo. O próximo sábado 8 de agosto a música soará en Ribeira da man dos Xiradiscos. A Praza da Porta do Sol será o epicentro desta cita que compre xa 5 edicións e que constará dun mercadiño cultural e de actuacións musicais. Esta feira de música de alternativa arrancará ás 11 da mañá. Alternativa para aqueles amantes do soporte clásico, para aqueles amantes do vinilo, que poden disfrutar en esta ocasión pois, de música diferente, música, como digo, en ese soporte clásico, e que eu creo que vai a facer as delicias dun público cada vez máis amplio, cousas que siguen tendo o seu apego, que siguen sendo clásicos recoñecidos e de prestixio, e para eso temos esta edición de Xiradiscos. Este festival naceu por amor á música e co obxectivo de sacar á rúa clásicos e artigos tradicionais cos que se coitaba antes a música. Ahora a rapazada tamén está empezando a comprar vinilo, salen as estadísticas, vese que sí, nos vémolo tamén no mercadiño, que non todo é o reggaetón, o sea, é dicir que os nenos, unha xeración entera só escoitan unha música. Non, eu penso que se están abrindo os abanos de estilos musicales e que a xente cada vez vai escoitando, pois mira, ou dicindo que en cada estilo musical pode haber boa calidade de música, non? Darlle gracias, como non, a todos os patrocinadores, que senón non podemos facer o evento, e sobre todo a todas as corporacións do Concello de Ribeira que sempre se implicaron totalmente. Este ano o mercadillo arrancará ás 11 da mañá. Quixemos mudalo e enfocalo un poquinho máis á arte propia, á pintura, ilustración, escultura. Vamos a ter puestos de xente que fai cousas a man, pero non os típicos puestos que ves en calquera feira, son puestos máis personales. Invito a todos os barbanzáns para que veñan a comprobalo de primeira man, porque moitos destes artesáns son do Barbanza. Entón, pois como non, así como queremos que a nós nos axuden con este proxecto Barbanzán, que tamén a poboación poda ver pois, a arte dos seus veciños. Van a ser este ano 12 postos en total. Tamén haberá espazo para a venda de vinilos. Terradis Records, que levará o seu puesto de vinilos de distribución, así como as edicións que saca. Tamén Falso Techo, que é un chico que vende de Ferrol, que ten unha tenda de segunda man, non solamente de discos, que vai a ter discos de segunda man en vinilo, senón tamén vai a traer algún obxecto e algún artiluxio, como poden ser lámpadas reacondicionadas, reloxos, cousas moi interesantes que están dignas de ver. E como non, a música estará moi presente nos Xiradiscos con diferentes actuacións. Teñen grupos de Compostela, de Pontevedra e de Ferrol. Decir que en Ferrol temos un nicho cultural aí moi importante. Primeiro é Blink Crows, é un grupo de Pontevedra, e fan blues punk. Un componente deles é o famoso ilustrador Diego de la Chars, que é moi coñecido do mundo underground porque fai portadas para un montón de discos, para libros, etc. etc. Despois temos uns clásicos do punk rock galego que se chaman os Amesugas, moi coñecidos dentro do mundo underground, garaxe, de aquí, de Galiza. E despois tamén temos o grupo de Ferrol, Fiz de Pez, que fan como un pop coral. Un pop coral que, unhas melodías que incluso a xente que non os coñece, os ve por primeira vez, queda sorprendido. Tamén estará Toño Ferreiros de Boiro cunha sesión en vinilo.